la palabra a la señora Díaz para hacer su voto. Buenos días, presidenta. Buenos días, señor presidente. A verdade, esta é a última sesión de control deste primeiro período de sesións e a verdade é que vostede convierte, como lle dixen xa nunha ocasión, isto nunha esterqueira. Voulle ler a legislación a que vostede está obrigado a cumprir, nada máis e nada menos que a Lei 1/83 de 22 de febrero, que supoño coñecerá perfectamente, que regula a figura do presidente da Xunta de Galicia. Voulle ler en particular o artigo 10 que di: o presidente da Xunta ostenta a suprema representación da comunidade autónoma, así como a ordinaria do Estado en Galicia. Dirixe e coordina a acción da Xunta e o seu goberno. Tamén o artigo 13, señor presidente, di que a responsabilidade política do presidente da Xunta ante o Parlamento será exixible nos termos establecidos diante do Estatuto de Autonomía. E, finalmente, señor presidente, o artigo 26 di que é unha obriga do presidente facilitar ao Parlamento a documentación que lle teña interesado. Señor presidente, cantas veces, cantos escritos ten que presentar Alternativa Galega de Esquerda casi a un diario para que vostede cumpla con esa promesa que nos deu de entregarnos a documentación de Marcial Dorado? Que pasou, señor Feijó? Pasou de non de destruir os contratos de Marcial Dorado para finalmente dicirnos que estaban perfectamente na nave do Tambre para finalmente impedirnos, como estamos pedindo aquí, visitar nos mesmos a nave do Tambre e poder comprobar a realidade do que vostede nega. Esa realidade da que efectivamente só sabe que había neve. Pero, señor Feijó, vostede, como di esta norma, non é digno de ostentar o cargo que ostenta. Minte, minte e minte. E volve a mentir diante da cidadanía galega, señor Feijó. Nos si leímos con atención a documentación que vostede pechou a cidadanía deste país. Díxolle a cidadanía galega que o traballo que fixo KPMG era unha auditoría. É falso, señor Feijó. É un caderno de ventas que vostede pediulle a carta a esa empresa. Un caderno de ventas, señor Feijó, polo que vostede pagou nada máis e nada menos que 1.300.000 euros. Un caderno de ventas que no que vostede minte dicindolle ao noso país que recomendaba a fusión das caixas. Señor Feijó, mentira, non recomenda a fusión das caixas. E lonxe de non recomendar a fusión das caixas, advirte do que pode pasar. Por exemplo, advirte, señor Feijó, de que xa no 2007 o Banco de España sinalaba a situación de risco que tiña a Caixa de Galicia por mor desas actividades especulativas, groseras e indecentes que tiña respecto do ladrillo. Mentiu, señor Feijó, por que quero a información ao noso país? Por que gastou un caderno de ventas, señor Feijó, nada máis e nada menos que 1.300.000 euros? Explíquete isto a cidadanía, señor Feijó, e deixe de mentir polo menos na última sesión de control.